Tal e como cabía agardar, a Corporación Municipal apoiou por unanimidade a proposta de nomear a atleta Ana Peleteiro como filla predilecta de Ribeira. O alcalde Manuel Ruiz deu conta da decisión ao comezo da sesión extraordinaria celebrada onte. O rexedor destacou que, ademais dos méritos deportivos, a atleta, que vén de acadar a medalla de bronce na final de triple salto nos Xogos Olímpicos de Toquio, con récord de España incluído, simboliza a imaxe da Ribeira que se quere dar: tolerante, multirracial, multicultural e cosmopolita. Eu creo que para todos nós Ana simboliza non só unha grandísima deportista, senón eu creo que simboliza tamén a imaxe da Ribeira que queremos, non? Tolerante, multirracial, multicultural, cosmopolita, aberta, e polo tanto Ana simboliza non só eses valores éticos, senón tamén, como antes decía, os valores deportivos. Polo tanto, doulle as gracias a todos os grupos e pídolle disculpas, porque, como ben saben, nos avatares despois da medalla, que ao final parece que a medalla a estamos ganando calqueira de nós pola preocupación dos medios de comunicación, pois a preguntas de algún periodista, pois sí, falei de que me parecía que era convinte presentarlle aos grupos pois esa distinción, cousa que sei que non é as formas e polo tanto sei que todos os grupos así o desexaban, e que en este caso pois me perdeu un pouco a ansia en estos momentos de felicitar a Ana, así que gracias aos grupos porque sei que están todos aí en esa distinción.